Boas tardes, benvidos e benvidas á 23ª entrega de premios Lois Peñanovo. Somos unhas alumnas do IES Terra de Turonio e representamos a todo o alumnado de Ponte nas Ondas. Estaremos retransmitindo o acto cos nosos compañeiros. Sergio Pérez Tizón, en control. Laura Méndez Bonzada e Paula Faraldo Moral, coa cámara. Retransmitindo Jessica Iglesias Chamadoira e Carla Villarreal. Nos iremos retransmitido todo o que aconteza. A entrega de premios comezará nun intre. Boa tarde, señoras e señores. Grazas por acompañarnos neste acto no que un ano máis renovamos a promesa de seguirmos na tarefa de recoñecer os esforzos das persoas que traballan arreo pola dignificación da nosa lingua e cultura. Cambiamos de ubicación, pero non de contido. Este tempo tolo non nos permite disfrutar do sol que tiñamos estes días en estas datas, pero nos queremos quentar o seu ánimo coa música e coa palabra que hoxe compartiremos. Preséntolles agora as persoas que nos acompañan na presidencia do acto. Don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, dona Fina Casal de Rei, académica en representación da Real Academia Galega, don Xosé Leal, deputado de Cultura e Lingua da Deputación Provincial de Pontevedra, don Xosé Manuel Cid, presidente do xurado desta 23 edición, don Xosé González Martínez, presidente da Fundación Lois Peñanovo. Grazas a todos pola súa presenza. Dicía Peñanovo que nos povos como nos individuos danse sempre tres fenómenos que marcan dun xeito cristalino o índice da súa potencialidade e do seu vitalismo: a imitación, a asimilación e a expansión. A imitación é a incapacidade para crear por un mesmo. A asimilación é a imitación consciente. É facer propios os valores alleos, dándolles personalidade distinta por medio do traballo propio. Asimilar para transformar e transformar para superar. A expansión somente se dá naquelas persoas que teñen unha vitalidade expansiva propia. Os premiados deste ano, de igual xeito que aqueles que os precederon nas 22 edicións anteriores, son exemplos claros destas palabras. Asimilación para transformar e superar presuizos, asumindo íntima e públicamente a súa galeguidade e facendo expansiva a súa mensaxe galeguizadora en cada seu espazo profesional, defendendo a identidade singular do noso pobo e sentíndose orgullosa dela. Grazas, pois, polo traballo feito a todos vos. É un placer para nós contar nesta edición cunha das bandas de referencia da música folk galega, Luar na Lubre. Un privilexio que queremos compartir e disfrutar con todos vostedes. Luar na Lubre é, sen dúbida, unha das formacións musicais máis sólidas de Galicia. 30 anos de vida, 17 discos, máis de 1000 concertos en 23 países, 2 discos de ouro e numerosos premios avalan a súa trayectoria. O seu repertorio, cheo de música suserinte que permite a ensoñación e chega á alma, énchenos de orgullo de sentírmonos galegas e galegos. A formación, composta por Bieito Romero, Belén Taxes, Antía Ameixeiras, Paxi Bermúdez, Pedro Valero, Xavier Ferreiro e Xan Cerqueiro, interpretará para todos vostedes unha das súas cancións máis emblemáticas, O Son do Ar. A continuación, Luar na Lubre, ao son do ar.
esta música saiu o sol. Para a Fundación Peñanovo e o colectivo Galeguizar Galicia do que formamos parte, o presente exíxenos unha mirada ampla, unha acción pedagóxica que incorpore novos asentes e outras sensibilidades que están fora da cultura oficial. Como cidadás e cidadáns conscientes, temos a obriga de proxectar o noso discurso da galeguidade máis aló do noso círculo íntimo, procurando que a defensa dos nosos valores patrimoniais sexa asumida por outras valedoras e valedores que asisten como espectadores pasivos ás tradicionais cerimonias establecidas no calendario anual da cultura. Porque todos nós representamos a continuidade entre o pasado que nos empuxa e o porvir que nos atrae, e temos que responder cos nosos feitos a esa solidariedade histórica. Por iso, insistimos, é importante resaltar o traballo das persoas e colectivos que realizan un labor trascendental en ámbitos nos que habitualmente a nosa lingua non ten unha presenza mayoritaria. Porque estamos convencidos de que o compromiso persoal é fundamental para producir eses efectos multiplicadores. Don Xosé González Martínez é o presidente da Fundación Peñanovo e ten agora a palabra. Autoridades, señoras, señores galardoados cos premios Peñanovo deste ano, amigas e amigos. Moitas grazas pola asistencia a este acto, malia que un mal tempo nos obrigue a celebrármolo a cuberto. Os meus parabéns para dona Sandra Piñeiro Vilas, para don Xurxo Mariño Alfonso e para a Asociación Cultural Pedagóxica Ponte nas Ondas, porque todos eles resumen moi ben o espírito da galeguidade que inspiraron a filosofía destes premios que hoxe reciben. Foi o propio Peñanovo o que en certa ocasión dixera que de nada valen homes cultos en Galicia sen unha cultura galega. Porque o home non é escravo da súa raza, nin da súa lingua, nin da religión, nin do curso dos ríos, nin da orientación das súas montañas. Pero en troques é un factor encravado dentro dun ambiente, dentro dunha espiritualidade, é dicir, dentro dunha cultura. É un factor que adquiriu unha natureza común cos seus coetáneos pola comunidade de pensamento e sentimentos. E se lles falta esa comunidade, se non sente esa alma colectiva, resultado dunha cultura propia, nada lle dirán nin os ríos, nin as súas montañas, nin a súa lingua, nin a súa historia. Será un estranxeiro na súa propia terra. A nosa personalidade ten que cimentarse na nosa cultura, na nosa lingua, no noso dereito, na nosa comunidade científica, tamén representada hoxe aquí polos galardoados deste ano. Facer ciencia en galego é un reto, mais necesarísimo para que a nosa cultura non teña únicamente o sesgo literario. O prestixio da investigación e da ciencia deben arroupar a nosa cultura. O dereito, que ten na xustiza un instrumento para a organización social, tamén debe beber nas fontes da cultura, das xentes a quen dirixe a súa acción. A pedagogía, que é o medio para construirmos cultura de cidadanía, ten que mirar para o medio ao que se dirixe, pero tamén contextualizando en espazos xeográficos superiores, afortalando os valores da solidariedade e da veciñanza. Hoxe reciben os premios Peñanovo tres persoas significativas en cada seu ámbito profesional e unha asociación cultural para que as fronteiras non existan, porque o que existen son povos que comparten idénticos espazos e culturas. En tempos de moitas mudanzas, precisamos dun relato capaz de incorporarmos a defensa do propio a novos axentes sociais, como decía en momento Carmen, que dun tempo para cá engrosaron as fileiras dos indiferentes. Ilusionar eses sectores sociais é unha tarefa urxente se non queremos perder de vez
o tren da historia. E para iso, amigas e amigos, non podemos delegar indefinidamente a nosa responsabilidade noutros porque por unhas razóns ou por outras non están dando conta do recado. Galicia é unha tarefa de todos nós, unha tarefa común a que cada un pode contribuir a xerar novas dinámicas e maiores incorporacións. E ninguén pode manterse ao marxe deliberadamente porque iso suporá unha perda de enerxías e de aproveitamento das oportunidades para crearmos unha Galicia de esperanzas certas. Moitas grazas. Dona Rosa García Ventoso é funcionaria xudicial, membro da Irmandade Xurídica Galega e gran defensora do uso da lingua no ámbito da xustiza. Será ela a encargada de dar a lectura da acta de concesión destes premios. Boa tarde. Compro en primeiro lugar agradecer a todas as persoas que hoxe nos xuntamos aquí co obxecto de honrar o labor das persoas homenaxeadas neste acto. Nos sobran os motivos. Na pousada de Soutomaior, o día 29 de maio de 2017, ás 12:30 horas, xúntanse os membros do xurado dos Premios Peña Nova, que na súa 23ª edición estivo composto por don Xosé Manuel Cid Fernández, doutor en Pedagogía e profesor na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Vigo, en Ourense, premiado na edición anterior, que actuou como presidente. Dona Consuelo Castro Rei, abogada do Estado, xefe en Galicia. Don Xurxo Martínez González, investigador e técnico de normalización lingüística no Concello de Redondela. Dona Flora Miranda Pena, médica de familia e política, e don Xosé Manuel García Crego, xubilado da industria editorial, que actuaron como vogais. E dona Carmen Pérez Vaquero, secretaria da Fundación Lois Peña Novo, que actuou de secretaria do xurado. Logo de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordaron conceder os premios deste ano a dona Sandra Piñeiro Vilas, magistrada do Xulgado de Instrucción número 2 de Lugo, ingresa na carreira xudicial no ano 2005 e dende ese mesmo momento o seu compromiso coa lingua a leva a desenvolver a súa actividade profesional en galego. A súa constancia nese magisterio galeguizador fai e fixo que moitos abogados e abogadas, así como funcionarios e funcionarias e outros axentes xurídicos seguisen o seu exemplo, dándolle un prestixio ao noso idioma no ámbito xudicial. Suliña o xurado a súa traxectoria impecable na defensa do uso da lingua galega no exercicio profesional, no que leva ditado máis de 4.000 sentenzas, 10.000 autos e resolucións xudiciais en galego, creando dese xeito un corpus documental de gran riqueza para o noso idioma, supoñendo ese esforzo persoal un enorme paso para a divulgación do galeguismo xurídico. A don Xurxo Mariño Alfonso, neurofisiólogo, doutor en Bioloxía, profesor da Universidade da Coruña e comunicador científico, membro da sección de Ciencia, Naturaleza e Sociedade do Consello da Cultura Galega e do Grupo de Investigación Neurocon da Universidade da Coruña, así como de varias sociedades científicas españolas e internacionais, nas que se desenvolve un traballo de investigación en neurobioloxía e estudio de ferramentas estatísticas para a análise. Difusor incansable da ciencia en galego, artellou espacios novedosos como os cafés teatro científicos, os discos show ou os monólogos tratando cuestións científicas dunha maneira pedagóxica e distendida. Defensor do espallamento do coñecemento na nosa lingua, salienta o xurado compromiso que ven mantendo dende hai anos exercendo a docencia universitaria en galego, servindo de exemplo para o alumnado
e convertíndose nun exemplo a seguir dentro da comunidade universitaria. A Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas, que ven desenvolvendo desde hai máis de 20 anos un labor de transmisión e posta en valor do patrimonio inmaterial común entre Galicia e Portugal, no que a lingua é o soporte da experiencia da asociación, que se desenvolve tanto no ámbito cultural como educativo e social, a través da radio, internet ou a dinamización da cultura popular. O labor de Ponte nas Ondas achégase a sectores sociais diversos, destacándose o labor de transmisión do patrimonio realizado a partir da experiencia das comunidades de portadores que achegaron o seu conocimiento para leválo non só ás aulas, senón poñendo en valor coa presentación da candidatura do patrimonio inmaterial galego-portugués diante da UNESCO. Recentemente este organismo acreditou a Ponte nas Ondas como a ONG consultora en temas de patrimonio inmaterial, coa colaboración de prestixiosos antropólogos, filólogos e outros investigadores do social. Considera o xurado que os traballos de implicación de diversos sectores, pero sobre todo da mocidade, utilizando a lingua, defendendo dun xeito de ser e unha cultura propia e merecente dun recoñecemento social. E sendo as 14:15 horas do día 29 de maio de 2017, dase por rematada a xuntanza do que como secretaria dou fe. Asinado P. os membros do xurado. Aínda que a distancia entre Soutomaior e Camariñas é grande, hoxe estará moi preto de nos, da man de Luar na Lubre. Luar na Lubre con Camariñas.
Carlos Varela García é fiscal da Fiscalía Superior de Galicia e desenvolveu con moito acerto durante 10 anos a súa xefatura. Durante o seu prolongado mandato fixo un intenso traballo que prestixiou e visibilizou a institución ás veces tan lonxe da cidadanía. Defensor incansable da lingua no eido xurídico é o encargado de facer a louva de dona Sandra Piñeiro Vilas. Boa tarde. Para que poida ser mellor apreciados os valores que concorren en Sandra Piñeiro como merecente do premio Lois Peñanovo deste ano, debemos partir da realidade que supón a gran distancia entre os datos relativos ao uso do galego no ámbito social en xeral e os que corresponden á Administración de Xustiza. Segundo os últimos datos disponibles do Instituto Galego de Estatística, un 89% da poboación usa o galego en maior ou menor medida na súa vida diaria. Concretamente, quen usan sempre o idioma propio de Galicia son o 44% do total, mentras que é falado ás veces polo 45% da poboación. Nestas condicións podería esperarse como mínimo un uso similar de galego e castelán no ámbito xudicial, mas non é así. Que é o que pasa? Para que de todas as administracións públicas a de xustiza sexa con moito a que menos ten avanzado no uso das linguas oficiais distintas do castelán. Neste sentido, convén non perder nunca de vista que existe unha inercia moi arraigada a considerar o ámbito da xustiza como un ámbito no que o idioma normal de uso é o castelán. Por outra parte, hai quen entende que o importante é a argumentación xurídica do litixio, considerando accesoria a cuestión lingüística se non vai asociada a aspectos estritamente ligados ao propio proceso xudicial no que o cidadán se ve inmerso. Dado que a Administración de Xusticia non se adapta ao país nin na súa lingua, son os cidadáns galegos os que se teñen que adaptar á Administración de Xustiza. Nun entorno institucional como este, fortemente castelanizado, adaptarse non significa limitarse a entender o galego, senón que debe ser a propia xusticia quen debe dirixirse neste idioma aos cidadáns de maneira proactiva, ou menos da mesma maneira que o pode facer e o fai de feito en castelán. É precisamente neste contexto de fraca ou débil proactividade funcionarial onde adquire relevancia exemplar o papel de Sandra Piñeiro Vilas nos seus 12 anos de carreira xudicial, desde o seu primeiro destino no xulgado de primeira instancia de instrución número 1 de Marín, actual desde finais de 2012 no xulgado de instrución número 2 de Lugo. Proactividade significa, no seu caso, moito máis que tomar a iniciativa, é o coñecemento da realidade sobre a que debe aplicarse a norma, é respeto polos dereitos dos cidadáns, é unha invitación aos profesionais da avogacía para que empurren na ampliación do uso social do galego. É, en definitiva, evitar que poida quedar en papel mollado o dereito a elixir a lingua oficial perante a xusticia, como reiteradamente ven exixindo o Consello de Europa no incumprimento sistemático da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias ratificada por España no ano 2001. A súa iniciativa no uso profesional da lingua galega supón tamén unha especial sensibilidade para aqueles supostos nos que o compoñente identitario pode ser máis relevante para o proceso xudicial que o aspecto estritamente comunicativo. Pensemos na declaración dunha vítima ou dunha testimuña, de cuxa valoración depende a condena ou a absolución. Acaso non forma parte da súa credibilidade a convicción, a espontaneidade e, polo tanto, a lingua na que se exprese? Sandra demostra así que foi quen de entender que os xuíces non son independentes das linguas, quenes asumen a delicada tarefa de dirimir conflitos alleos en nome e ca autoridade do pobo, deben comprender e falar como o pobo o que serven. E se os cidadáns dese pobo teñen dereito á libre elección de lingua ao servicio público da xustiza, debe estar preparado e capacitado para facer real e efectiva esa liberdade. Sandra entendeu á perfección que cando o xuízo oficia, a lingua do proceso debe ser a lingua oficial elixida polos cidadáns, dando ela co seu exemplo o primeiro paso para converter o galego na lingua natural do proceso, evitando o automatismo de que este se realice sempre e por defecto en castelán. O uso ou desuso real da lingua por parte dos profesionais que se relacionan coa Administración de Xustiza exerce unha influencia case determinante sobre o cidadán e o resto dos operadores xurídicos.
As sentenzas son un indicador moi significativo do estado da lingua galega na administración de xustiza, pero tamén o son as demandas e outros escritos procesuais das partes que litigan perante os tribunais. Isto é así pola importancia destes documentos no proceso judicial, polo seu carácter de texto aberto que require un marxen de creatividade e de autonomía lingüística a quenes o redactan e polo volume preeminente que estes documentos ocupan na estrutura tramitadora da Administración de Xustiza. Non somente respecto de outros profesionais do dereito, senón tamén respecto dos cidadáns. Por iso é tan importante que ese dereito se exprese na nosa lingua, como fai Sandra Piñeiro, reivindicando así para o seu exercicio profesional de Suiza un factor de coherencia e dignidade co país que a fan merecente desta distinción. Moitas gracias. Don Xosé González Martínez, presidente da Fundación. Agora vai agradecer. Boa tarde a todos, autoridades, membros da Fundación Lois Peñanovo, público en xeral que estades hoxe aquí, entre que en conto amigos, amigas, familiares e compañeiros e compañeiras. Síntome profundamente honrada e emocionada por este premio que eu considero totalmente inmerecido. Non creo que o emprego do uso da nosa lingua deberá ser merecedora de un premio. En todo caso, síntome tamén moi emocionada polo feito de que sexa a través da Fundación Lois Peñanovo pola significación desta figura na tradición democrática e nacionalista e tamén que fose escollido este sitio, o Castelo de Pedro Madruga, para a entrega do premio. Tamén síntome moi honrada por compartir este premio con Ponte nas Ondas e máis con Xurxo, que eles sí creo que teñen bastantes máis méritos. Cando eu iniciei o meu traballo na carreira xudicial, non imaginaba que o feito dunha decisión voluntarista, seguindo o exemplo de quen foron os meus preparadores, hoxe está aquí un deles, Xosé Xoán Barreiro Prado, de Luciano Varela, que estaba na Audiencia Provincial de Pontevedra, despois con outros compañeiros cos que fun coincidindo ao longo do traballo, con Carlos Varela, estando de Fiscal Superior de Galicia, con outros compañeiros como Dalila do Pazo, Luis Villares, Alejandro Couselo, que fose a levarme a este momento. O feito de ser xuiz significa que eres un servidor público, exerces un poder do Estado, pero no fondo o que fase administrar a xustiza emana do pobo. É o pobo o que nos dá os valores superiores e esenciais que nós temos que protexer e temos que respetar. O noso traballo é a defensa dos dereitos fundamentais, e a protección e o respeto a eses valores esenciais co que o pobo se dota, a liberdade, a xustiza, a igualdade, o pluralismo político. Moitas persoas pensarán que non teñen moita que ver coa lingua, pois sí que ten que ver a lingua, os dereitos fundamentais e eses valores esenciais do ordenamento xurídico están íntimamente vencellados. Isto tradúcese en que cando estamos exercendo o poder do Estado, a potestade xurisdiccional, temos que velar por eses valores que o pobo nos deu. A Carta Europea das Linguas Minoritarias e Regionais, a que aludía Carlos Varela, dinos que a protección desas linguas que están ademais en risco, algunhas de desaparecer, contribúen ao desenvolvemento e máis ao respeto das tradicións e da riqueza cultural do continente e ademais establece que ese dereito a empregalas tanto na vida pública como na vida privada é un dereito de natureza imprescriptible. Así contribúe á idea do pluralismo e ademais tamén da liberdade, porque a palabra é a esencia da liberdade, o idioma está íntimamente relacionado con esa liberdade, porque a liberdade é a lingua. E ao final, como dicía Manuel María, que me van permitir que me prescinda dos aspectos máis técnicos xurídicos polo tediosos a estas horas da tarde e vaya ao mundo da poesía, porque moitas veces para a expresión desas ideas é moito máis fácil, é moito máis fácil conectar co público. A lingua é amor, a lingua é latexo, é a verdade, é a fonte que agruma a máis forte irmandade. Cando dicía isto, estaba
pensando que o feito de que o galego nesta encrucillada na que se atopa actualmente saia vizoso nun futuro depende dos falantes, porque unha lingua só vai sobrevivir se os seus falantes deciden falala. E para iso debemos recordar que as linguas como o galego, que non é unha lingua artificial, son a memoria dos povos que estiveron nesta terra, das alianzas, das victorias, das derrotas que nos van definindo como povo ao longo do tempo. Por iso é tan importante, temos unha responsabilidade, porque recibimos este legado tan importante. Quero pechar o meu agradecemento citando o poema tamén de Celso Emilio Ferreiro, cando dicía que falemos a lingua proletaria do noso povo, porque sí, porque me peta, me dá gana, porque me gusta, porque me sae de dentro, para que sexamos todos, en definitiva, os mariñeiros e labregos da linguaxe. Moitas grazas pola súa atención. Xurxo Martínez vai facer a louva de Xurxo Mariño. É doutor en filoloxía galega e investigador especializado na época do Resurdimento galego. A pesar da súa xuventude, ten no seu haber moitos traballos de investigación sobre persoeiros como Luís Soto, Foucault Gómez, Aurelio Aguirre, Fermín Penzol, Juan Compañel e outros. Ele é o encargado de facer a louva de Xurxo Mariño Afonso. Autoridades e distinguido público. Isidro Parga Pondal foi un prestixioso xeólogo e autor dun artigo titulado sobre a presencia de ilmenita nas areas galegas, do ano 1927. Este foi o primeiro artigo de carácter científico que se publicou en lingua galega, e disto non hai máis de 100 anos. E temos unha lingua milenaria, senón que o digan as mulleres fermosas da illa de San Simón que cantou un mendiño. Un feito insólito, histórico e de escasa continuidade. O galego estaba proscrito do ámbito científico, carecía de prestixio, era lingua de zocas e arados, de estada e metalurxia. Pero houbo quen teimaron o contrario. En galego, como calqueira outra lingua, pódese expresar absolutamente todo o que queiramos expresar, ante quen teña oídos para ouvir e ollos para mirar ou ver, como gusten. Malia todo, como dixemos, houbo quen quixeron pular pola lingua dende a ciencia. Lembren o caso de Antón Beiras e os seus traballos arredor do estrabismo tan relevantes para os estudos oftalmolóxicos da Europa de posguerra. Nestes últimos anos, os premios Peñanovo recoñeceron o traballo de varios científicos que usan a lingua galega de maneira habitual e como un feito normal. Francisco Díaz Fierros, catedrático de Edafoloxía e Bioloxía Vegetal, Ángel Carracedo, catedrático de Medicina Legal e experto internacional en xenética, ou Jorge Mira, catedrático da área de electromagnetismo. A esta nómina sumamos hoxe a Xurxo Mariño. Todos eles, co seu traballo investigador, docente e divulgador, inhabilitan os presuizos lingüísticos conforme hai linguas que non son válidas, que non son operativas, que non son útiles para a ciencia, sexa a química, a física ou as matemáticas. Eles demostran que isto é unha sentencia falsa, que por moi instalado que estea na sociedade non deixa de ser falsa. Dixo o padre Feijóo, que é un vello ilustrado do século XVIII, que o valor das opinións compútase polo peso, pero non polo número de almas. Os presuizos, por seren moi compartidos e moi repetidos, non deixan de ser presuizos. O xurado considerou e consideramos que Xurxo Mariño, doutor en Ciencias Biolóxicas, profesor de Neurofisioloxía da Universidade da Coruña, cumpre cos requisitos de compromiso co galego, de promoción do galego e a divulgación científica en galego. Méritos académicos están plenamente xustificados nos traballos de investigación publicados en revistas especializadas de ámbito internacional. Tamén é autor de libros como Os dados do reloxeiro, Ciencia amena para mentes inquietas, o Po de estrelas e o recente Terra.
Ademais de todo isto, o xurado valorou o seu entusiasmo por achegar a ciencia en lingua galega á xente de maneira dinámica, amable e entretida. Como mostra, e como xa se dixo, están as numerosas conferencias en escolas e institutos, café teatros científicos, monólogos e discursous. Sen dúbida, unha actividade moi necesaria para a ciencia na medida en que se informa e forma as persoas, e para a lingua, na medida en que se expresan ideas de reforzo sobre o seu estatus e prestixio social. Finalmente, Xurxo, este xurado quere recoñecer o teu esforzo de activista sociocultural, encher de vento as velas para que de praza en praza, terra dentro ou en Mar Maior, na universidade, nos cafés ou nas escolas, non che falten os azos para difundir a ciencia en lingua galega. Cremos que é tan loable como necesario e estamos certos de que así o farás. Gracias, Xurxo. O alcalde de Soutomaior, Agustín Regueira Ocampo, entregará o premio a Xurxo Mariño. Extraordinaria poder recibir este premio, que ademais recoñece a labor de Lois Peñanovo. Estou moi agradecido ao xurado por lembrarse de min. De xeito similar ao que dicía Sandra, realmente non sei se o merezo, porque sei que hai moitísima xente facendo moitas labores, moito traballo na universidade en investigación en lingua galega. Mira, de que alguén lle concedan un premio por desenvolver gran parte das súas actividades nunha lingua concreta, non deixa de ser, en certa medida, irónico, xa que o premio xa é ter a oportunidade de falar esa lingua. É como se a alguén lle conceden un premio porque lle tocou a lotería. Pero, claro, cando a lingua da que estamos a falar é o galego, observa que o seu estado de saúde non é precisamente o mellor, pois esa ironía esvaécese e claro que ten sentido que se premien os esforzos de reanimación. Isto pensaba eu desde un punto de vista, cando lle daba voltas a que decir aquí, antropolóxico, paleoantropolóxico, biolóxico, para resaltar ese toque científico que se supón que teño. Sin sair deste punto de vista antropolóxico, paleoantropolóxico, resulta sorprendente. A min resulta completamente me resulta difícil de comprender como é posible que exista xente que rexeita de maneira voluntaria o uso ou a aprendizaxe, depende de cada caso, dunha lingua que fai parte do seu contorno social e cultural. Isto o penso reflexionando sobre o que significa a lingua para os seres humanos, o que significa a lingua de maneira evolutiva. Mirade, a lingua é a característica máis extraordinaria que temos os humanos, que nos separa claramente e nos define como un ser, de todos os seres que coñecemos no universo, absolutamente distinto de todos os outros seres que hai no cosmos coñecido. É un salto cualitativo extraordinario a capacidade de ter lingua. Ningún animal ten nada similar. Os animais, por suposto, que teñen sistemas de comunicación. Todos, animais e as plantas tamén se comunican, pero non hai nada que se pareza á capacidade de pensamento simbólico que temos os humanos, que utilizamos para rememorar o pasado ou para elaborar plans de acción no futuro, e a capacidade que nos provee a lingua para transmitir todo iso de maneira precisa e eficaz dunha mente a outra. Cando se reflexiona sobre o que significa a lingua, realmente a min se me pon a pel de galiña, non? Pensade que o que eu estou facendo agora é un implante mental. A secuencia de palabras gramaticalmente ordenadas que está a fluir pola miña mente e que é algo, en principio, íntimo, persoal meu, que está aquí dentro, é iso que todos vós estades a percibir como que me estades a escoitar. É dicir, estou implantando nas vosas mentes o meu pensamento. Eu fago así, de xeito prácticamente instantáneo,
ademais, de maneira distribuída a todos vós. Cando se reflexiona sobre a capacidade da lingua, pois ás veces mete medo, porque isto ten unha capacidade de control extraordinaria, o que podemos sacar de aí. De tal maneira que cando unha persoa se sumerxe nunha lingua, o que está facendo é accedendo a todo un universo mental. No caso do galego, cando, en calquera lingua, pero no noso caso, no galego, cada lingua realmente é unha xoia única que, non sei como dicilo, é unha xoia que nos permite, como estaba dicindo, un acceso a un cosmos único, realmente intraducible. Precisamente por isto, por estas características que eu estaba reflexionando de comentar para falar da lingua galega desde un punto de vista en certa medida biolóxico e antropolóxico, decía que precisamente por isto eu me sinto moi honrado de que se me conceda este premio, unha honra que en certa medida tamén é intraducible como as linguas, que se me conceda este premio por, non sei, por desenvolver ou por tratar de me estou quedando sin blanco tratando de buscar, por tratar de colaborar de alguna maneira, por tratar de colaborar a que algo tan interesante como sumerxirse nun universo mental pois siga adiante, non? O universo mental do galego. Moitas gracias. Xosé Manuel Cid para a Loubanca da Asociación Ponte nas Ondas. Don Xosé Manuel Cid Fernández é doutor en Pedagogía e profesor na Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Vigo. Membro de múltiples asociacións científicas de renovación pedagóxica e culturais, o seu traballo sempre vai dirixido á defensa da cultura de Galicia e á valorización do idioma galego. Será el quen faga a louba da Asociación Cultural Ponte nas Ondas. Bueno, moitas grazas, Carmen, por darme a palabra. Moitas gracias aos músicos por alegrarnos tamén a tarde e tamén aos premiados por xuntarnos aquí. E, sobre todo, a Peñanovo, porque sin eles os premios non se chamarían así, nin este sería o día máis grande do noso país a nivel lingüístico e cultural. Bueno, señor presidente da Fundación Peñanovo e demais membros da mesma, autoridades, premiados e premiada, familiares, xente da cultura aquí presentes e os que non puderon vir. Hónrame representar o xurado desta edición dos Premios Peñanovo como galardoado do ano anterior. A todos e todas, aos membros do xurado, agradecer ese traballo de selección das 3 candidaturas polo talante consensuador dentro das dificultades que encerraba a valoración das moitas propostas presentadas. Acertar non era difícil, pois todos e todas serían merecentes deste premio. O difícil era priorizar, e penso que o fixemos con criterio, non fallamos, acertamos, distinguindo as 3 persoas aquí, a 2 persoas e unha asociación aquí presentes. A min tócame pasar o testigo no plano pedagóxico á Asociación Ponte nas Ondas. Sei que son dignos portadores desta medalla e capaces de darlle aínda máis lustre. A finais dos 90, con apenas un par de meses de diferencia, coñecín ao mesmo tempo a institucionalización destes premios, aquí no Castelo do Soutomaior, e a existencia da Asociación Ponte nas Ondas. En abril presentábase o traballo da asociación nos encontros galego-portugueses de Educadores para a Paz, que eran aquel ano en Vilanova da Cerveira, e alegroume que o século XX acabase con un traballo pedagóxico desta envergadura que non envexaba nada a movimentos de renovación pedagóxica acontecidos no mundo durante o século XX. En xuño asistía a este escenario que trato de non perder ningún ano para participar na entrega dos premios daquel ano. Estamos ante 2 iniciativas nacidas naquel final de século para facer país, un país con tanta fervenza cultural e renovadora, pero ao mesmo tempo tan necesitado da mesma para rexenerarse constantemente, pois hai que contrarrestar
aqueles que renegan da identidade e do xeito de estar no mundo como galegos. Por lo tanto, necesitamos facer o doble que outros povos para sobrevivir. É un prazer asistir á intersección, á confluenza destas dúas iniciativas, a dos premios Peñanovo e ao recoñecimento a Ponte nas Ondas, que enganchan ese vagón no tren, non ten por que ser ave, o tren galego ten que ir a modo para facer as cousas ben, a ese tren que deseña o futuro deste noso país. O protagonismo é para os premiados, polo que a miña intervención ha de ser breve, sin repetir os méritos, que son xa de todos e todas coñecidos, pois as súas páxinas en internet nos permiten saber o que fai, do que é capaz Ponte nas Ondas. Neste momento xa están facendo algo novo, xa teñen algo novo que contar, isto non para, non? Pero destacaría simplemente as tres cuestións por os cales eu considero que este movimento pedagóxico é unha honra para este país. Primeiro, o traballo pola lingua, pero a lingua como un elemento máis dun desenvolvemento integral do país. Non se trata de ensinar a materia de galego, non se trata de ensinar en galego, senón que se trata de prestixiar o galego co idioma co que se nomean as cousas importantes para nós. As cousas que están no corazón deste país, a historia, a economía, a cultura, as tecnoloxías, os soños, os medos, as alternativas, as utopías. Todo eso ten palabras en galego. O queixo non sabe igual se se lle chama queso ou fromage. O viño tampouco é o mesmo se se lle cambia o nome. Como non é o mesmo decir cachena ou ternera. E xa non digamos prescindir dos ovos da casa para facer a tortilla. Ou se nos quitan o polo de curral ou o porco criado con castañas, que algúns din, tráigame un serrano. Polo tanto, as cousas pronunciadas na nosa lingua axudan a integrar e a fortalecer este país, a darnos esa identidade da que ás veces estamos tan coxos. Un segundo mérito que eu destacaría é o descubrir que estas palabras son parecidas en moitos outros países do mundo. Polo tanto, aquela disculpa de que el gallego está moi bien, pero lo importante é comunicarse con outras persoas e outros pueblos, xa non vale. Ese argumento xa non vale porque que se apliquen eles a súa medicina. Si queren comunicarse, que aprendan o galego, posto que todos os países da lusofonía enténdense con nós perfectamente. E Ponte nas Ondas ten ese mérito de que a raia galego-portuguesa non existe para os escolares que se forman nas escolas do sur de Galicia e do norte de Portugal. Durante 22 anos foron descubrindo que, sendo diferentes, temos moitas cousas en común, non só lingüísticas, senón tamén noutros planos da cultura e da forma de existir. Non somos todos iguais, pero tampouco somos totalmente diferentes. Somos parecidos polo idioma e polo noso patrimonio inmaterial que eles contribúen tanto a prestixiar e a pôr en valor. E un terceiro motivo xa para rematar. Ponte nas Ondas recupera a interacción dos nenos e nenas cos avós, co mundo dos avós. Un mundo imprescindible, e perdona que me meta no teu ámbito, Xurxo, un mundo imprescindible para a saúde e o futuro de calquera comunidade que se precie. Os portadores do saber e a experiencia, como eles chaman os tesouros vivos, as bibliotecas viventes, son imprescindibles na educación da xente nova. Sen deixarnos enganar pola crenza de que o futuro está en todo o que é novo, e todo o vello é pasado. O futuro non ten sentido se non se asenta na forza do pasado, se non tomamos conciencia de onde vimos e cara onde queremos camiñar. Estes tres elementos de Ponte nas Ondas recollen o mellor da tradición renovadora da pedagogía que se desenvolveu no planeta ao longo do século XX, sendo os seus precedentes galegos, os mestres na Segunda República, e os intelectuais galeguistas das Irmandades e da Xeración Nós. Os meus parabéns por este premio, os parabéns ás familias escolares e comunidades que disfrutan desta boa educación e desta boa pedagogía, destas boas prácticas, nestas dúas máis xa longas décadas de actividade de Ponte nas Ondas. Sei que seredes dignos portadores dunha medalla que leve o nome de Peñanó. Moitas gracias. Román Rodríguez vai entregar o premio a Santiago Veloso, presidente da Asociación Ponte nas Ondas.
En representación da Asociación Cultural Ponte nas Ondas, recollen o premio don Santiago Veloso, presidente, e don Xerardo Feijóo Rapela, secretario. Entrega o premio don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. Santiago Veloso vai agradecer o premio que están a otorgarlle ahora mismo. Moi boa tarde. Moitas grazas a todos por estar aquí. Tranquilos que o papel é para non saírnos do guión, porque, como sabedes, os profesores, se nos poñen un micrófono diante, corremos serio risco de prolongarnos en exceso. En primeiro lugar, queríamos agradecer, como non, á Fundación Peñanovo por pensar en Ponte nas Ondas, o xurado, xa falou Cid, é un orgullo compartilo cos premiados, con Sandra e con Xurxo, tamén a vos por estar aquí neste día fresquiño do verán, e tamén os profesores, alumnos, familias que ao longo destas 2 décadas pois seguiron as nosas ondas. As institucións tamén que nos axudaron unhas veces máis, outras veces menos, a Universidade de Vigo, e a lista sería longa, non? Xa dixo Cid que no ano 95 instituíanse os premios Peñanovo e nacía nas Ribeiras do Miño unha nova ponte, non? Unha ponte que, como di o cantante Lenine de Pernambuco, vai até onde vai o meu pensamento. E aí chegou un pouco a nosa ponte. Unha ponte internacional que chegou ao Brasil, chegou a Mozambique, a Cuba, a Argentina, unha ponte interxeracional que, como dixo Cid, une as voces dos máis novos, as voces dos maiores, é unha ponte intercultural que nos conecta co mundo con outras realidades. As bases e os piares que fomos poñendo para esta ponte ao longo destas 2 décadas foron pequeniños chanzos que nos axudaron a construíla. Vou lembrarvos apenas uns segredos que guardamos así en Ponte nas Ondas, non? Pero no ano 98 fixemos a primeira emisión de radio por internet, no ano 98, cando a compañía telefónica só tiña un equipo para facer emisións por internet. Ninguén emitía por internet. Fixo Ponte nas Ondas dunha forma experimental que non se sabía moi ben onde iba a acabar aquilo que se chamaba internet. No ano 2001, esa mesma compañía telefónica axudounos a facer unha conferencia entre Salvaterra de Miño e a Casa da Cultura, Maputo e Río de Xaneiro, cando as videoconferencias era un sistema complexísimo tecnolóxico. No ano 2002, a Universidade de Vigo axudounos a facer televisión por internet, facendo vídeo á carta para que a xente pudese descargar os programas que facían os nosos alumnos. Desde o ano 2015 unímonos á emisión do Día Mundial da Radio, compartindo con emisoras de todo o mundo esta xornada dedicada pola UNESCO á radio. Pero se hai algo do que nos sentimos orgullosos, xa foi aquí nomeado, pois foi o de levar o noso patrimonio común á UNESCO en 2004. Unha candidatura que foi avalada por España e por Portugal e foi a primeira candidatura promovida por centros educativos de 2 países da Unión Europea. Levamos á UNESCO un patrimonio común que xa é da humanidade desde a Idade Media. Unha profesora holandesa que ia estar hoxe aquí, está a súa amiga Camiño Nolla, está facendo o Camiño de Santiago, Ría Lemer, díxonos que o noso patrimonio común, o patrimonio inmaterial galego-portugués, xa é patrimonio desde a Idade Media. As mulleres na Idade Media xa cantaban cantigas igual que as de hoxe e, por tanto, os visitantes do Camiño de Santiago xa descubriron ese patrimonio na Idade Media. Por tanto, a UNESCO ten o fácil, que é simplemente inscribilo. Sentímonos orgullosos, ademais, por retransmitir ese patrimonio, no sentido literal de retransmitir.
dicir, o que están facendo estes alumnos aquí do Instituto Terra de Turonio de Gondomar, para os que pido un gran aplauso, porque están traballando. Están emitindo este acto para todo o mundo, están facendo o que eles saben facer, innovando, creando, retransmitindo. Por iso, no 2014, o xurado do Premio Ondas nos deu ese cabaliño tan maravilloso e tan cotizado pola mellor cobertura do patrimonio inmaterial galego-portugués. Tamén o Ministerio de Educación de España nos dixo que éramos unha boa práctica iberoamericana. Por tanto, nos, cando temos así a oportunidade de ter autoridades diante, non? Aquí hai algunhas, entón, sempre decimos que, por favor, saquen peito de Ponte nas Ondas, saquen peito da innovación, saquen peito da educación, da creatividade, saquen peito destos rapaces que hoxe están retransmitindo isto para todo o mundo sin despeinarse, non? Por iso, tamén, esta ferramenta que creamos, esta fórmula única, podemos presumir dela porque non existe algo igual a Ponte nas Ondas noutras partes do mundo, pero tamén é certo que nos poden imitar en calquer momento. Por último, en novembro do ano pasado, asistimos como ONG consultora do patrimonio inmaterial en Addis Abeba, está aquí o antropólogo Xosé Manuel González Reboredo, a Addis Abeba, unha convención do patrimonio inmaterial da UNESCO. E ali dixéronnos que o que estábamos facendo eran unhas maravillosas prácticas co patrimonio inmaterial, que non coñecían prácticas semellantes. Entón, nós queremos desvelarvos aquí, como xa dixo o Cid antes, que somos uns ousados, pero temos un soño que queremos ver cumprido para o que xa queremos contar con todos vós. Nós queremos que Ponte nas Ondas sexa inscrito na lista das boas prácticas do patrimonio inmaterial. E para iso, seguro que non imos parar. Xa, moitas grazas, deixo-vos con Xerardo, que vos vai dar unhas palabriñas e remata. E, efectivamente, para completar o que dixo o compañero Santiago, todo isto que el desgranou, todas estas cousas que levamos facendo en estes 22 anos, outras moitas máis que non é cuestión de estar aquí tempo e tempo dicindo o que fixemos, todo isto é mérito indiscutible de todos e todas as nosos compañeiros, as nosas compañeiras mestres e mestras que por todo o país, e nós cando falamos de país, o noso país non remata no Miño, falou un pouquiño eso xa antes Cid, o noso país remata moito máis abaixo. Bueno, pois mestres, mestras de todo o país recollen as nosas iniciativas, enriquécenas, elévanas aos seus alumnos, ás súas alumnas, como están facendo hoxe en día estes rapaces, estas rapazas aquí, que o están facendo genial. E outra idea máis, tamén interpretamos este premio como un agradecemento, un recoñecemento a unha idea que foi dende o inicio da nosa andaina como un facho que nos guiou, que é a idea que falamos antes, falou tamén Cid antes, que é a idea de que compoñemos unha comunidade que non remata no Miño, que non remata na Raya Seca, que chega alén do Miño, alén da Raya Seca. Esa comunidade lingüística, esa comunidade cultural, esa comunidade patrimonial, estamos la vendo día a día e nós, modestamente, queremos transmitírsela a nosos alumnos, cumplindo así o mandato que os nosos devanceiros nos deron a nós, mantela e transmitila ás seguintes xeracións para que eles a teñan en conta cando sexan homes e mulleres cidadáns adultos. No plano persoal e representando a todas as persoas as que nos estamos representando aquí, que colaboran con nós, mestres, mestras e outros profesionais, agradecemos a quen nos propuxo para este premio e ao xurado que nos lo concedeu. Moitas gracias a todos. E a todos. Agora, Luar na Lubre con Chove en Santiago.
Soutomaior forma parte dese fío condutor que vai de Lisboa e se adentra en Galicia, que ven de Lisboa e se adentra en Galicia. Unha unión de séculos entre países irmáns que culmina en Compostela, que hoxe se achega a nós a través da música de Luar na Lubre que interpreta Chove en Santiago. Rei era bondo coñecida por todos nós. Seguramente moitas e moitos dos presentes tiveron a gran sorte de seren os seus alumnos ou alumnas ou de garimar os seus fillos coa lectura de algún dos seus libros. Hoxe, como académica, representa a institución científica que ten como obxectivo o estudio da nosa lingua, a Real Academia Galega. Agora ten a palabra. Autoridades, as da alfombra vermella e as do outro lado da raia, que tamén se falou, premiados, Luar na Lubre, que sodes capaces de ensinarnos que a chuvia en Galicia tamén é caricia. Que bonito. Señoras e señores, moi boa tarde. Efectivamente, eu estou aquí porque non puido estar o presidente da Real Academia Galega, Vítor Fernández Freixanes, e pídeme que o desculpe porque xusto a esta mesma hora tiña que estar noutra actividade, noutro acto. O primeiro que se me ocurre é darlle as grazas á Fundación Lois Peña Novo por convidarnos, por permitirnos participar nesta festa tan emotiva e tan bonita e tan de esperanza para a lingua. Estes premios levan o nome dunha persoa que en tempos de desmemoria, en tempos toldados de incertezas para a nosa fala, foi quen de implicarse ata a medula para
tanto socialmente como políticamente, para facer que a nosa lingua se dignificase. Quizáis, porque estudou Dereito, dende moi novo, como todos vostedes saben, dende moi novo, sabía que non había dereito a que as clases privilexiadas vivisen de costas ao galego. Entón, el tentou loitar contra iso. Saben que participou tanto nas Irmandades da Fala como na redacción do proxecto de Estatuto da Autonomía, e iso ás veces trouxolle sensabores algúns moi dolorosos, como o estar en prisión. Pero hoxe é un día de moita ledicia, entón non imos falar de cousas tristes, senón de darlle as grazas ao padroado da Asociación da Fundación Peña Novo, por esta iniciativa de aloumiñar, de premiar, de recoñecer o labor de xentes que no seu día a día fan porque a nosa lingua se prestixie. Aquí estivemos vendo como falaban e como lle salía de verdade, non lle salía aquel galego de nembargante naquel intre. Saíalles a todos eles e a ela, saíalles un galego vivo. Iso é o que é esperanza. Penso que se todos os magistrados e magistradas, se todos os homes e mulleres que están non só na xustiza, senón no ensino, en calquera os funcionarios e as funcionarias todas, todos e todos nós, se sentísemos de verdade o espírito de Peña Novo, se seguísemos o seu ronsel, segurísimo que efectivamente a nosa lingua tería moitas máis, e terá moitas máis primaveras por o que aquí se está vendo. Así que o que me queda, que só me deron uns minutiños, é felicitar a magistrada, felicitar ao biólogo, felicitar ao Ponte nas Ondas, que eu fun mestra uns pouquiños anos, 40 anos. Entón, pois non pode evitar sentir como unha simpatía especial por todo iso que estades facendo de ponte de verdade entre as novas xeracións, e vós sabedes o importante que é para que o galego se manteña vivo, seducir a esas novas xeracións. Así que, felicidades a todos vós por termar do noso patrimonio e por facer, ademais, que nos estamentos, furar nos estamentos oficiais para que todo o mundo aprenda que en galego se pode chegar moi lonxe. Parabéns a todos, parabéns, magistrada. Nada máis. Agora, Garna Libre interpretará Cantiga de Falbán. Xosé Leal é deputado provincial de Cultura e Lingua e ten agora a palabra. Ben, boa tarde a todos e a todas. Eu vou a ser un poquinho máis breve porque eu creo que a todos nos apetece tomarnos aí un viño etiquetado en galego e ter un discurso aí cos premiados e coa premiada. En primeiro lugar, darvos os parabéns ou parabenizarvos, ou como di a forma luxista, parabenizar polo éxito que acadades, non o éxito de levar este premio, que xa é unha cuestión importante, senón pola labor que facedes e que desenvolvedes durante todo o ano. Unha labor que non só se debe ver aquí reflexada cuns galardóns, sino que debe, sobre todo, servir de exemplo para outras moitas persoas que nos vosos ámbitos de actuación teñan realmente esa fixación por pôr o galego onde hai que poñelo, na realidade de todos e de todas nós. Eu creo que a Fundación Lois Peña Novo creo que desenvolve un traballo moi exemplar a hora de dignificar un pouco máis a nosa lingua, unha lingua que xa é digna de por sí,
pero que realmente, e por desgraza, pois, hoxe en día, pois, aquí en Galiza, pois, non todo o mundo pensa en que o galego pois, pode estar presente en todos os eidos sociais e da vida política, cultural, empresarial e demais situacións. Eu creo que se trata un pouquiño de representar aquí entre todos e todas, entre os premiados e a premiada, entre a xente que forma parte do xurado, en que o galego ten futuro dentro das nosas fronteiras, fora delas, pero sempre en igualdade de condicións, non co castelán, senón con calquera lingua do mundo. Eu creo que, como ben decían nas Irmandades da Fala, a nosa fala é a alma do noso pobo, e se queremos ser un pobo digno, un pobo orgulloso de seu, eu creo que debemos ter unha lingua que a empreguemos sempre para relacionarnos na casa, para relacionarnos na escola, para ir ao traballo, para calquera cuestión. Eu creo que todo o exemplo desta xente, eu creo que é un exemplo non só, como ben dicía antes, para darlle un galardón, que está moi ben recibir galardóns, hai que dalos tamén e hai que facer fincapé en iso, pero sobre todo para que o exemplo do que eles desenvolven no día a día se estenda máis e realmente a onda do galego sexa unha onda expansiva que abrangue todos os eidos e que conquiramos unha normalización e unha normalidade que veña a facer que a nosa lingua estea presente en todos os eidos. Nada máis, dar de novo os parabéns a todos os premiados, á organización, que eu creo que eventos como este son sempre necesarios, a todos e todas os que asistides, porque tamén a vosa presenza no outro lado eu creo que é importante para darlle ausa a este premio, e nada, agardar volver a vernos o ano que ven e que sigas premiándose a xente que desenvolve o seu traballo tamén como os que premiamos hoxe. Moitas grazas. Pois xa estamos chegando á parte final deste acto. Non nos queda máis que agradecer os apoios recibidos. En primeiro lugar, e dun xeito moi especial, a don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, que sempre responde aos nosos requerimentos, e a bofé que non son poucos. A Deputación Provincial de Pontevedra, que nos permite levar a cabo este acto no Castelo de Soutomaior, sendo xa para nós e para todos vostedes un referente. O Concello de Redondela, que nos presta tamén a súa colaboración e que é fundamental para poder levar adiante esta organización, todo isto. O responsable, como non, da Pousada de Soutomaior, porque sempre nos dá solucións para calquera problema que se presenta. Por suposto, tal e como decía o deputado, a noso amigo Xosé María Fonseca, presidente da adega Terras Gauda, que dende hai 23 anos nos concede a posibilidade de brindar pola lingua con unha copa de viño galego que leva a etiqueta galega por todas as mesas, polas mesas de todo o mundo. Pero sobre todo queremos agradecer a vosa presencia, a presencia de todos vos, porque sen a presencia de todos vostedes isto non podería levarse a cabo, sería imposible. E, como non, tamén agradecer esta música fermosa que escoitamos e que nos quentou a alma para poder levar a cabo esta tarde estes actos. Don Valentín García Gómez ten agora a palabra. Moitas grazas, Carme, señor presidente e membros da Fundación Lois Peñanovo, representante da Real Academia Galega e membros desta ilustre corporación, deputado de Cultura, deputada da Deputación de Pontevedra que hoxe nos acollen estas súas instalacións, alcaldes de Redondela, de Castro Caldelas, de Salceda, senador, representantes de entidades, de Irmandade Xurídica, de Irmandade Sanitaria, de amigos do Couto Misto, a todos os que estades aquí representando ao tecido asociativo e que de forma individual vides para que o galego hoxe teña unha tarde máis de celebración e de festa. Hoxe, nas persoas de Sandra Piñeiro, de Xurxo Mariño, de Ponte nas Ondas, estamos poñendo un fito máis nese camiño que sabemos que falta moito por percorrer, pero que xa nesta 23ª edición dos premios Lois Peñanovo sabemos que contamos con xente, contamos co factor máis importante, o factor humano, que vai poñendo fitos en lugares onde non é nada fácil normalizar a lingua galega. Sabemos que a Administración de Xustiza, como xa decía antes aquí Carlos Varela, non é a máis
a que máis nos dá facilidades a hora de inducir cambios nela. Pero se tivésemos cada vez máis magistradas como Sandra Piñeiro, sería moitísimo máis doado, e témolas, e boa mostra dela é a facilidade con que hoxe nos explicou que o poder emana do povo e que se nos toca ostentar representacións públicas temos que administralo e administralo con sabiduría, preservando a nosa riqueza, e a nosa fala, a nosa lingua, é unha das riquezas máis grandes que tivo, que ten. Tamén nos lo dixo Xurxo Mariño, que utilizou un símil moi simpático en moitos premios da lingua que teño visto entregar. Dixo que isto era como darlle un premio a alguén que lle tocou a lotería. A min inmediatamente me veo a cabeza que os galegos tocounos a lotería tendo unha lingua milenaria, como xa se dixo aquí. Agora o único que temos é que aprender a cobrala. E moitas veces non sabemos cobrar a lotería que temos por ser plurilingües, por manexarnos en varias linguas e ter unha lingua da tradición e da categoría que é a lingua galega, que dá mostras para crear riqueza e para comunicarnos mesmo no ámbito científico, como ele o sabe facer con moitísima pedagogía e con moitísimo inxenio. Así o fan tamén Ponte nas Ondas, que hoxe veñen acompañados das súas alumnas facendo radio. Foron capaces de, por medio da radio, levar a lingua moito máis alá das nosas fronteiras e establecer e explicarnos que outra riqueza inmensa que ten a nosa lingua é a internacionalización da nosa cultura. A nosa lingua é capaz de poñernos en contacto nada máis e nada menos que con 250 millóns de persoas que son as que compoñen os países da lusofonía. 250 millóns de persoas expandidos por todo o mundo. A lingua portuguesa é a lingua máis falada do hemisferio sur do planeta e hoxe é a lingua de algunha das economías máis emerxentes do mundo, como pode ser Brasil ou Angola. E todo iso levan eles moitos anos dicindos e expoñendo diante nosa proxectos que son insólitos moitas veces e que a min me deixan os ollos como a platos, supoño como a vostedes, moitos deles saíron aquí. Son capaces de chegar ao meu despacho e dicirnos temos que ir a un congreso a Etiopía. Claro, é Etiopía. Pero que facer? Porque temos que falar con a UNESCO e vas a reunir ali. Hai que ir a Etiopía para explicarlle quen somos, onde estamos e o que somos capaces de facer. Todos eles son merecentes de isto e de moitísimo máis. Todos eles sabio facer moi ben a Fundación Lois Peñanovo, distinguindo e poñendo xusto o ramo onde hai que poñelo, porque isto prestixa a nosa lingua e o noso idioma. Prestixo marcando fitos importantes como marcamos o día a día. Temos que conseguir que as persoas, que a xente, sexamos os protagonistas deste proceso de normalización lingüística que leva xa 30 anos en marcha e que temos que ser capaces de avanzalo. Así o pensaron hai 81 anos, fixo onte 81 anos os que promoveron o noso primeiro estatuto que nos dou a categoría de nacionalidade histórica hai 81 anos aprobando o estatuto 36. Así o pensou Alfonso Zulueta, que nos deixou onte tamén e porque queremos tamén ter un grato recordo. Pero permítame que as miñas xa últimas palabras nesta fermosísima entrega de premios nun lugar emblemático como este sexa para quen teño a miña dereita. Luarna Lubre, cumplen este ano 30 anos. Son, eu creo que, os únicos máis vellos que hai aquí despois dos premios Lois Peñanovo, que levan 23, eles levan 30, nada menos, levando a lingua e a nosa cultura polo mundo adiante. Quería agradecerlle moi profundamente que estivesen aquí, que se adaptasen a tocar neste local. Eu sei da ilusión que por facía tocar ao lado do Castelo de Sotomayor, do lado de Pedro Madruga, pero tanto Vieito como Belén, como a tía, todos os componentes me fan lembrar agora unhas palabras que me dixo a min un día Vieito Romero, que a mí gustame moito como razona e como explica as cousas. Estábamos rodeados de norteamericanos explicándolles as bondades da nosa terra. Eu dixo, Vieito, por que lle gustará tanto Galicia esta xente? E Vieito quedou pensando así, dixo, porque somos teimudos. Dixaxesme un día, non te acordabas desto. Dixaxesme un día, por nós tamén ímos ser teimudos. E se hoxe choveu e non nos deixaron tocar onde Pedro Madruga, volveremos onde Pedro Madruga para que toquedes ao lado do Castelo de Sotomayor. Claro que sí. Ímolo sorprender alá arriba onde ele estea, porque se ele foi teimudo para as súas batallas, nós ímos ser teimudos coa música. Nada máis, que teñan moi bo día, moitos parabéns para os nosos premiados e para a nosa premiada, que sigades facendo radio para levar o galego polo mundo, que sigades poñendo o galego onde todos queremos tela, para que sexa unha lingua normal, unha lingua grande, que nos proxecte entre nós como povo e cara fora como ese un núcleo de universalidade que queremos ter e que xa Federico García Lorca, cando nos dixo que chove en Santiago, meu doce amor, que esa camelia branca é arte, incluso cando chove, que o saibamos proxectar como ele o fixo sen ser galego, que o saibamos proxectar nós como galegos para o mundo inteiro. Eu creo que hoxe demos un paso máis. Moitas grazas e moi boa tarde. E rematamos xa escoitando, de man de Luarna Lubre, o himno galego.
Agora, Luarna Lubre interpretará o himno galego. Esperamos que vos gustase a nosa retransmisión en directo.
Agradecémosvos en nome de todo o alumnado de Ponte nas Ondas. Nun intre, as nosas compañeiras comezarán coas entrevistas. Moitas gracias por escoitarnos. E bueno, os deixamos e ata a próxima. Opinión sobre esta 23ª edición dos premios Lois Peñanovo. Pois é unha edición especialmente emotiva para min, porque se premian dúas persoas e un proxecto, unha entidade que levan moito tempo traballando pola lingua galega. Ponte nas Ondas é un soño feito realidade, que levou o nome de Galicia, está levando o nome de Galicia moito máis alá das nosas fronteiras, explicándonos precisamente que as fronteiras non existen máis que na cabeza das persoas e nas raias dos mapas, porque os seres humanos comunicámonos, podemos proxectarnos con outras culturas, con outras falas, con outras linguas, con outros países, con outras formas de ver as cousas, non? E por aí a grandeza que eu vos quero recoñecer e os folgos que hai que dar, e o ánimo que hai que dar, pois sabemos que estes proxectos moitas veces non son fáciles, non? A constancia e os moitos anos traballando, eu creo que fai de Ponte nas Ondas moito máis que un soño, fai algo do máis internacional que temos en Galicia agora mesmo, e que temos que acabar de proxectar con ese recoñecemento da UNESCO que nós creemos que vai chegar máis ben pronto que a tarde. Tamén Sandra Piñeiro, desde os xulgados, fai un labor importante a hora de meter o galego no ámbito xurídico, que non sempre é fácil, e Xurxo Mariño no ámbito da ciencia, non? Sabemos que un ámbito do coñecemento, un área de coñecemento onde xa non é que haxa que falar en castelán, é que agora xa case hai que falar en inglés para a internacionalización dos estudos e dos artigos, que se fagan galego e que sexamos capaces de demostrar tanto no ámbito académico como no ámbito social que é posible facer ciencia en galego é un logro moi grande. Que che pareceu que este ano viñéramos por primeira vez os de Ponte nas Ondas a retransmitir os premios en directo para todo o mundo? Entusiasmoume, de verdade, que é o primeiro ano que pasa algo como isto, nos 23 anos que levamos asistido aos premios Lois Peñanovo, e pareceme formidable, unha idea que debería incluso facerse moitos máis actos públicos ou moitos máis eventos, que o que fan é internacionalizar todo isto que estamos facendo aquí. Esta é unha ceremonia moi bonita, é un acto moi importante, pero hai que darlle visibilidade e hai que, ou mellor dito, no vosso caso, hai que darlle audiencia, non? Para que a xente nos escoite, que saiba o que estamos facendo, por que o estamos facendo e por que os premiados son desmerecentes de todo isto. Iso axudarános seguramente a que o día de mañá haxa máis emisoras de radio, haxa máis proxectos como o voso que utilicen de forma normal o galego, que, en fin ao cabo, os que nos toca ostentar postos públicos, postos de goberno, pois é o que debemos perseguir, é o que queremos, non? De acordo, pois moitas gracias por responder as nosas preguntas. Moitas gracias a vos. Paula. Dona Fina Casal de Rei, académica da Real Academia de Lingua Galega. Que pensa? Que a lingua galega é, por exemplo, o maior patrimonio que temos as galegas e os galegos? Por suposto. A lingua, ademais, é algo que poderíamos ter os pobres e máis os ricos, seríamos ricos todos se quixéramos falala, pero como viches aquí neste acto, hai xente nova, hai maxistrados, hai profesores de universidade, hai xente da radio como a vos que fala galego. Iso é o que importa, iso é a lingua viva. E se a falasen todos os empresarios, e se a falasen todos os abogados, abogadas, médicos, médicas, se a falase a xente que a sociedade considera de prestixio, inmediatamente, mesmo sen lei ningunha, a lingua estaría prestixiada xa, que era o espírito de Lois Peñanovo, o que na súa honra se entregan estes premios, que xa vai pola 23 edición. Aínda vos non nacerades, ningún de vos. Así que mira os anos que leva aloumiñando, recoñecendo o que fai xente porque o galego non morra. Pero que mágoa ter que facer iso aínda, verdade? Que mágoa ter que facelo, que non haxa moitos máis mozos como a vos, que falades, mozos como a vos, que falades galego con soltura, que vos gusta isto que estades facendo,
que facedes que ecoe en todas partes. Vos seredes exemplo de outra xente da vosa idade que ao millor, ao escoitarvos, igual se anima. Pois esperemos que sí. Por último, cal sería unha mensaxe para deixarlle a nosa audiencia? Que en galego podemos voar por riba dos tellados do mundo, atravesemos os valos dos prexuizos e voemos de maneira que se normalice na vida pública. Pois moitas grazas, esperemos que isto todo se consiga. Un placer. Bueno, seguimos cas entrevistas, está con nos Camiño Noia, que é unha profesora da Universidade de Vigo. Queremos saber a túa opinión sobre este 23º aniversario dos premios e que che pareceu que estiveramos aquí mandando a todo o mundo. Pois foi un acto magnífico, tanto que hasta me caeron as bágoas ao oír a magistrada Sandra das cousas que decía e como lle saían verdadeiramente do corazón falando da nosa lingua. E logo, por suposto, eu estou aquí por vos, por Ponte nas Ondas, que son tamén unha val miñorana, e sigo un pouco, desde hai 20 anos, todas as actividades estupendas que facedes. Así que vim por vos, pero estou encantada porque creo que aparte do vosso premio moi recoñecido, pois tamén o de Sandra, da magistrada, e por suposto o de Xurso Mariño, que está facendo un labor extraordinario divulgando a ciencia en galego. Moitas gracias pola tua opinión. Seguimos cunha das premiadas, Sandra Piñeiro Rivas, que é fiscal da Fiscalía Superior de Galicia. Bueno, queríamos saber primeiro que importancia tivo este premio para ti. Pois este premio é moi importante, como xa dixen, o feito de que sexa a Fundación Lois Peñanovo, que foi unha figura tanto dentro da tradición democrática como nacionalista, é moi importante. Por outra banda, pois porque é un recoñecemento, eu creo que no meu caso totalmente inmerecido, pero bueno, non podo evitar o emocionarme e o sentirme moi honrada. Bueno, a seguinte pregunta era que significa isto, que te conceden un premio, por decirlo así, por realizar todos os traballos judiciais en galego. Que significou iso para ti? Pero a ver, significa por unha parte, xa che digo, sentirme honrada, emocionada, agradecida, dende o sentimento de que non merezo o premio en sí, pero bueno, por outra parte tamén me dá pena. Por qué? Porque cando se recoñecen un premio por utilizar o galego nun traballo, significa que algo está indo mal, que algo falla. Pero bueno. Moitas gracias polas túas opinións. Esperamos que te gustara o que estamos facendo. Pois moito. Parabéns a todos vos que fixestes moi bo traballo esta noite. Gracias. Seguido así, tal loguiño. Hasta logo. Dona Elisa Moedo, que opina de que esteamos hoxe aquí alumnas e alumnos do IES Terra de Turonio? Pois para min é un orgullo, un placer ver que todas as experiencias que o profesorado en concreto deste centro, pero que supoño que se traslada a todos os centros que participan en Ponte das Ondas, pois están desenvolvendo esta labor tamén, a palabra que pode definir todo isto é orgullo. E cree que deberíamos seguir repetindo estas experiencias para alumnado? Pois sempre que o voso profesorado considere que hai unha actividade na que vos podedes facer unha labor e participar, dende logo aí tendes que estar, sempre. Pois moitas grazas, un placer. Don Vieito Romero, músico de Luar na Lubre. Luar na Lubre é un grupo que apoia moitísimo o patrimonio galego. Pensa que é interesante que Ponte nas Ondas apoie bastante o patrimonio galego-portugués? Eu penso que é fundamental que un colectivo como o voso apoie o patrimonio galego-portugués, porque é un patrimonio universal que temos, que está nas nosas mans e que de alguna maneira, gracias a plataformas como a vosa, visualízase e valorízase no resto, non solamente en Galicia, sino no resto do mundo, porque sodes capaces, a través dos medios de comunicación, a través das vosas posibilidades, de chegar a moita xente e que esa xente seña capaz de recoñecer un patrimonio que é noso e que ten moitísimo valor. Eu dou vos honoraboa. Entón, parecelle ben que se tendan pontes ca lusofonía, non?
Por suposto, é que Galicia si ten que tender pontes idiomáticamente é cos países lusófonos. Os países lusófonos eu creo que son parte fundamental do noso, entendémonos no mundo gracias a que temos un idioma común, con diferentes sotaques, pero de calquera maneira hai que romper esas fronteiras idiomáticas que temos e que de alguna maneira temos que buscar esa irmandade con todos os países da lusofonía, e vos estades facendo unha labor moi importante nese senso. E por último, unha petición. Para cando unha canción para Ponte nas Ondas? Ui, unha canción para Ponte nas Ondas, pois agora me estás metendo nun compromiso, vades a ter que insistir, pero non vos diría que non, e ademais merecédela. Pero en calquera caso, o que si vos pido é que me insistades, porque insistíndome vades a ter unha canción para Ponte nas Ondas. Insistiremos, moitas grazas. Bueno, temos con nós a Surse Mariño Alfonso. En primeiro lugar, felicitalo polo premio. Que significa para vostede? Bueno, é unha honra enorme, desde logo. É un recoñecemento que moitas veces non o pensas cando estás facendo actividades por toda Galicia, dando un montón de charlas a rapaces de ensino secundario, charlas nas universidades. Nunca pensas que ao mellor te poden recoñecer que darte un premio precisamente por falar na lingua que temos aquí en Galicia. Entón, é ao mesmo tempo de unha honra, así tamén unha sensación un pouco rara, non? Pero bueno, moi contento. E vostede cree que a ciencia precisa do galego? Home, non é que precisa do galego, simplemente a ciencia é unha ferramenta que temos os humanos que se pode facer perfectamente en galego como en calquera outra lingua do planeta. Entón, desde logo, que para nós, claro que a ciencia precisa do galego porque é a lingua que temos aquí na nosa terra. Entonces, por suposto, en galego podese investigar sen ningún límite. Claro, sí. O galego permite transmitir calquer tipo de pensamento, de coñecemento ou de idea, igual que en calquer outra lingua. Estou pensando no inglés porque é a lingua que máis se utiliza en ciencia, pero exactamente igual que en inglés podemos transmitir calquer coñecemento científico ou facer calquera investigación de xeito pleno. Moitas grazas. A vos. Estamos con Xosé Leal, que é un deputado de Cultura e Lingua. Bueno, a primeira pregunta que temos para ti, que che pareceron esta 23ª edición dos Premios Luís Peñanovo? Pois eu creo que son uns premios que xa están moi consolidados, os premiados e a premiada pois que aquí estiveron recibindo o seu galardón, eu creo que representan pois sectores moi vitais para a nosa fala que hai que potenciar e, sobre todo, facer que o seu exemplo pois se poida estender ao resto da sociedade. Bueno, desde o teu punto de vista, parece que o patrimonio inmaterial do galego-portugués está sendo apoiado pola Deputación? Home, eu creo que o patrimonio inmaterial hai que apoialo sempre. Nós aquí en Galiza temos unha relación pois moi importante con Portugal, con outros países da lusofonía, e eu creo que en base a iso, pois claro que ten que ser unha prioridade, ten que ser un patrimonio a coidar, a potenciar, a que teñamos relacións fluídas entre unha beira e outra, tanto do Miño como do Atlántico, porque, bueno, non hai que esquecer que o noso patrimonio galego-portugués vai máis alá da relación con Portugal, se non temos pois todos os países da lusofonía alén do Atlántico, e eu creo que hai que potencialo de moi diversas formas e, sobre todo, facer que organizacións como Ponte nas Ondas, que se encargan moito da promoción, pois que teñan uns obxectivos claros e que se podan atopar a nosa colaboración. Moitas gracias por responder as nosas preguntas e que pases ben o resto do acto. Javier Vaz, que lle parece, cal é a importancia destes premios según vostede? Ben, estes premios, como podestedes comprobar, pois hai unha pasión na defensa da lingua importantísima. É un traballo que ven facendo a Asociación Lois Peñanovo desde moitísimos anos, desde o Concello de Redondela, pois está apoiando que esta iniciativa teña esa dimensión que está acollendo nestes últimos anos. Para min é unha ledicia, é un orgullo poder estar participando deste acto. E, quero darvos os parabéns polo éxito acadado deste premio ben merecido que tendes xa a honra e o honor de poder lucir. E que nós, o alumnado, esteamos aquí intentando retransmitir isto o mellor que sexamos capaces?
Pois precisamente este traballo que estades a facer vos de efecto multiplicador da nosa lingua é maravilloso, e aparte son de xente tan nova que dá gusto apreciar o traballo que estades a facer con esa pasión, ese apasionamento que estades tendo. Ánimo e a seguir. Moitísimas grazas. Bueno, está aquí con nós José Manuel Cid. Vostede foi premiado a edición pasada e foi un dos membros do xurado este ano. Entonces, como pedagogo, que lle parece que esteamos retransmitindo este acto en Escola das Ondas? Pois pareceme que sodes unhos estudantes con moita sorte, porque eu non tuve mestres así. Pero bueno, tamén estes mestres tamén merecen estudantes como a vos, porque aquí, en plenas vacacións, estar aquí traballando a estas horas da noite, e sin traervos ninguna Coca-Cola, Bueno, sí, trouxer. Coca-Cola sí que nos trae. Moi ben. Bueno, pois quero decir que é unha honra recibir estes premios, porque hai 100 anos que Peña Novo e outros amigos crearan as Irmandades da Fala, un pouco para sermos conscientes do que é ser galegos, loitar por o que somos e porque os nosos dereitos sexan respetados. E entonces, pois levar un premio que leva o nome de Lois Peña Novo xusto cando é o centenario da Fundación de Irmandades da Fala, pois é unha honra enorme. E vostede pensa que a experiencia de Ponte das Ondas é unha boa práctica educativa? É unha práctica educativa extraordinaria, porque os estudantes non só andades estudando nos libros, cousas que veñen ali enlatadas, senón que vos mesmos participades da construción do conocimento. É dicir, o conocimento, nós non sabemos todo o que hai que saber sobre as cousas, estáse creando todos os días, e é moi importante que vos o descubrades, non que vos o conten. E eu penso que Ponte das Ondas vos axuda moito a iso, é dicir, todo isto que aprendedes vos de tecnoloxía, ás veces ni siquiera os profesores o sabemos, pero vos tedes esa autonomía, esa liberdade e ese impulso para que o aprendades por vos mesmos, aproveitando tamén esa capacidade de aprender que tedes. Moitas grazas por concedernos esta entrevista. Gracias a vos. E a seguir así. Grazas. Bueno, temos con nós a José González Martínez, o presidente da Fundación Lois Peña Novo. Bueno, como presidente desta asociación, que pensa que estes premios, que repercusión destes premios teñen na sociedade? Estes premios teñen moita repercusión. Sobre todo pensando que aquí non se premian, como é frecuente en Galicia, obras literarias. Aquí premianse outro tipo de actividades que son máis trascendentes na sociedade galega que as meramente literarias, que é a investigación, a economía, a xudicatura, ámbitos que son moi decisivos na sociedade galega e que o galego ten pouca presenza neles, e nos premiamos a aquelas persoas que fan que a lingua galega este precisamente neses ámbitos conquistando espazos. Ponte nas Ondas naceu en 1995, tal como os premios Lois Peña Novo. A lingua galega continúa a necesitar destes premios? Moitísimo, xa é a continuación da pregunta anterior. Como non imos premiar a xente que fai investigación en galego cando normalmente a xente asocia os traballos de investigación ao castelán ou ao inglés e non o galego? Como non imos premiar a unha magistrada que utiliza o galego nas sentenzas, nas vistas orais, na toma de declaración a detidos e as partes, se o 90% dos magistrados en Galicia non o fan? Pois temos que premiar aqueles que son capaces de rachar co maleficio que ten a lingua galega en ámbitos que hoxe non son normais. Por eso estes premios pensámoslos para premiar a xente que normaliza a lingua galega en espazos radicalmente distintos dos literarios. E vostede pensa que a retransmisión deste acto por streaming, como fixemos nos hoxe, poderá realizarse o ano que ven? Pois, por que non? Podedes vir o ano que ven aquí, ademais agradeceríamoslo moito, porque é unha oportunidade que temos para chegar ao mundo convosco,
igual que no seu día o fixemos, hai 20 anos fixémoslo cos radios aficionados. Viñeron 8 radio aficionados e transmitiron o acto a través das ondas que eles controlan. Hoxe os radioaficionados están superados polas novas tecnoloxías, non teñen ningún interese, pero chegámoslo a facer sempre pensando en que calquera innovación tecnolóxica para a lingua galega, para chegarmos a máis comunicantes, todo o que sexa así, hai que aproveitalo. E o vosso traballo é moi importante. Moitas grazas. Nada. Bueno, agora estamos con Xosé Manuel González Reboredo, que é parte do Museo do Pobo Galego, e queríamos preguntar, primeiro, cal é a túa relación con Ponte nas Ondas? Pois a miña relación con Ponte nas Ondas empezou hai xa máis de 10 anos, cando Ponte nas Ondas pensara na posibilidade de elaborar unha candidatura para que a UNESCO proclamara o Patrimonio Inmaterial de Galicia e o norte de Portugal como obra mestra da humanidade. Daquela eu colaboraba ca sección de antropoloxía do Consello da Cultura Galega en Santiago, e Ponte nas Ondas, que contactara co Consello da Cultura Galega, pois o que pasa é que os do Consello dixeron a Ponte nas Ondas que se puxeran en contacto comigo, que eu era un etnógrafo que lles podía axudar nesas cousas. E en efecto, así empezou a miña colaboración con Ponte nas Ondas naquel primeiro intento, no que seleccionamos unha serie de manifestacións do patrimonio inmaterial de Galicia e o norte de Portugal, como contos, como lendas, como algunha actividade agromarítima, como, bueno, e outras moitas actividades que foron as que seleccionamos e cas que elaboramos un dossier que foi subvencionado daquela polo Consello da Cultura Galega, e foi o dossier que se presentou en París na reunión da UNESCO en París. Daquela non foi aprobada a candidatura, pero aínda que non foi aprobada porque fora elaborada con moita precipitación e sin facer o traballo previo de negociación que hai que facer nestes casos para poder que as cousas vayan a bon porto, pero de todas maneiras a propia UNESCO de París, a propia delegación da UNESCO en París animou a que seguíramos nesa liña e aí estamos hasta os nosos días. Bueno, a miña seguinte pregunta é que te parece, cal é a túa opinión sobre o que estamos facendo agora con Ponte nas Ondas, por exemplo, hoxe o vir a retransmitir estes premios? Sí, con respecto a este premio, o premio Peñanovo, pois eu creo que todos os que colaborades en Ponte nas Ondas tedes que estar moi orgullosos de recibir este premio, porque é un premio que non só é unha mostra de que estades facendo un gran traballo, sino que ademais ten outra dimensión, e a dimensión de que estades facendo galeguidade. Galeguidade, ademais, non só dentro de Galicia, sino unha galeguidade que vai máis alá das fronteiras físicas de Galicia. Eu creo que eso debe satisfacervos a todos e animarvos a seguir e facer cada vez máis, se podedes, sobre ese asunto. Con respecto ao labor xeral, xa non por este premio, o labor xeral que fai Ponte nas Ondas, tanto na súa vertente de radio escolar, como na vertente de outras actividades como esta, por exemplo, de elaborar candidaturas para que o patrimonio inmaterial de Galicia e o norte de Portugal seña reconocido a nivel internacional, pois eu creo que o que tedes que facer é pensar que estas cousas non se logran se un é corredor de 100 metros lisos. O éxito en estas cousas é sendo corredor de maratón. Por tanto, anímovos a que sigades con constancia. E non só que sigades vos, as que estades ou os que estades agora en edade escolar e levades isto adiante, senón que deixedes semente para que os que veñan detrás de vos sigan continuando con esta labor. Moitas gracias. Bueno, agora estamos con Marcos Besada, que é o alcalde de Salceda. Queríamos te preguntar que, dende o punto de vista do alcalde, que opina sobre estes premios o que influe na xente? Ben, estamos sen dúbida diante dun dos premios máis importantes da cultura galega, neste caso vinculado ademais a figura de Peñanovo, que é un referente na nosa cultura,
e tamén en recoñecemento a aquelas persoas que durante moitos anos se implican na recuperación, na posta en valor e moi especialmente na defensa da lingua galega. Dende logo, para min é un placer estar aquí nun lugar tan emblemático como o Castelo de Soutomaior, o Castelo de Pedro Madruga, todo un símbolo do que é o noso país e a nosa nación na época medieval e tamén, por suposto, da nosa lingua. Por lo tanto, como alcalde de Salcedo, sinto-me honrado e, ademais, este ano moi especialmente porque un salcedense, Santiago Tajo Veloso, é o presidente da Asociación Ponte nas Ondas, que xurdiu naquel ano 1995 co obxectivo de unir esa cultura, ese patrimonio inmaterial que nos une ao noso pobo irmán a Portugal. E, polo tanto, pois, doble recoñecemento a un salcedense que non deixa de ser máis que o presidente dunha gran familia que é a de Ponte das Ondas. E a miña última pregunta é que opinas sobre que esteamos este ano xa aquí, por primeiro ano, marcando un antes e un despois a hora de retransmitir os premios? Ben, eu estive no Colexio Altamira ata o ano 88, participei tamén na radio escolar, na radio Altamira daquela, con moitas ganas, moita ilusión e tamén con os medios tecnolóxicos moito menores dos que hoxe podedes disfrutar. En todo caso, eu que amo a radio, eu que amo tamén o traballo da radio escolar e que o vivín nese Colexio Altamira primixenio desa Ponte nas Ondas transfronteriza, pois teño que reconocervos que é unha labor inmensa e, sobre todo, e o máis importante, creo, é que como alumnos e como alumnas debedes aproveitar este espazo temporal tan fermoso e tan ilusionante para aprender e tamén para recoñecer ese idioma que nos une nese mundo escolar onde se está sementando, onde está desempeñando o futuro do noso país. Moitas grazas. Deixamos de seguir disfrutando dos premios. Moitas grazas a vos. Aquí temos a dona Raquel Rey, que está facendo o doutorado sobre Ponte nas Ondas. Explícanos, como se te ocorreu facer o doutorado sobre Ponte nas Ondas? Pois a verdade é que foi a través da Facultade de Ciencias da Educación de Ourense, empecé a coñecer a profesores que se habían implicado no proxecto, gustoume moitísimo a iniciativa, máis a evolución de todo o que ten que ver con Ponte nas Ondas, e foi así como decidí empezar co meu estudio. Xa fixen un traballo fin de mestrado sobre esta temática e agora xa o seguinte paso tiña que ser a tese doutoral. E que foi o que se fixo dicir, isto ten que ser o meu doutorado sobre isto? Cal foi o tema que máis te interesou dentro de todo? Pois, sobre todo, me gustou moito o que foi a parte de renovación pedagóxica, a integración, digamos, que de toda a sociedade dentro da escola e da escola de toda a sociedade, a parte interseracional e a parte intercultural. Foi o que máis me gustou. E realmente onde vou a incidir máis no meu traballo, nesa parte interseracional, as relacións interseracionais e as relacións interculturais de Ponte nas Ondas. Por último, que opinas de que hoxe esteamos aquí algunha parte do alumnado retransmitindo este acto? Me parece, como sempre, increíble e maravilloso. E penso que sigue sendo a radio o medio que pode chegar a toda a sociedade. As novas tecnoloxías, a mellor forma de facelo. E que vos estedes facendo é algo increíble. Detalla realmente todo o que é o traballo de Ponte nas Ondas ao longo de todos estes anos, conforme a integración dos alumnos neste novo mundo que é a radio e as novas tecnoloxías. Pois moitas grazas, un placer. Agora seguimos con Claudio González, que foi un dos premiados do Luís Peñanovo en 2013. Que te pareceu esta entrega, a entrega destes premios este ano? Pois estupendamente, como sempre, é dicir, moita xente, os galardoados moi ben, é dicir, que merecentes de ser galardoados, é dicir, como se moita xente, é dicir, o ambiente moi bo. Bueno, cal foi a túa impresión con respecto a que este ano estivemos por primeira vez os de Ponte nas Ondas retransmitindo en directo? Pois é moi interesante, dicir, de que vos que levades xa tanto tempo en isto de
da radio e da relación entre Portugal e Galicia, é dicir, bueno, teño que dicir que eu son mestre, fui un mestre 40 e tantos anos, e coñezo este mundo bastante. É dicir, parece moi interesante, ademais é unha experiencia fora de serie, o de que esteades retransmitindo. É a primeira vez que se fai, a entrega destes premios, así, en directo, ademais. Bueno, pois moitas gracias pola tua opinión. Esperamos seguir facendo isto para que vos sintades orgullosos. Moi ben, gracias a vos por convidarme. Hola, estamos aquí con Luis García Mañá. Que lle pareceu este acto? Bueno, este acto eu coñezo de hai moitos anos. Eu tamén recibín o premio xa hai anos. Noraboa. E ademais está feito por unha organización na que eu tamén me sinto neste momento vencellado. Que lle parece a labor de Ponte nas Ondas? A labor das Ponte das Ondas pareceme realmente moi atractiva, entre outras cousas porque eu son membro da Asociación de Amigos do Couto Misto e xa lle demos o premio tamén a Ponte nas Ondas estes anos pasados, porque precisamente o Couto Misto era unha zona que mesturaba terras portuguesas e terras galegas, e Ponte nas Ondas, a fin de contas, sodes unha organización que de alguna maneira estimulades o que é a formación, a escola dun lado e do outro sin ter en conta precisamente a raya da fronteira. Polo tanto, parabéns pa Ponte das Ondas e felicítovos. Cree que segue sendo necesario este tipo de proxectos entre Galicia e Portugal? Naturalmente, Galicia e Portugal son irmáns. Había persoas como a Pardo Bazán, a condesa de Pardo Bazán, que decía cousas como esta, decía, en 1901 decía isto, Portugal é para min como América Latina, algo que me din que é estranxeiro, pero que continúa a ser parte da miña patria. Polo tanto, eu creo que dun lado e doutro non somos máis que parte desa xente que vive nunha patria separada políticamente, pero que forma que é un todo cultural e un todo lingüístico, a fin de contas a lusofonía e o galego todo parte da mesma raíz, somos irmáns dun lado e doutra parte, e doutro. Pois moitas grazas. Está aquí con nós Flori Veloso. Hola. Hola. Que te pareceu o acto? Pois moi fermoso, unha louvanza á lingua, non, principalmente, e tamén pois aos premiados, evidentemente, que eran os que recoñecían, non? Ben, moi ben, me pareceu moi fermoso, unha música moi bonita e ben. Que significou para ti que Ponte nas Ondas recibir este premio? Un gran orgullo, porque Ponte nas Ondas é como da familia, ademais, non só en sí polo que significa Santi Veloso, senón pois polo que significan as escolas. Ponte nas Ondas tamén naceu na miña escola tamén, na que eu traballo con chavales como a vos, e para min é un gran orgullo recibir tamén este premio, claro, por suposto que sí. Que te parece ver a tanta xente nova implicada co proxecto de Ponte nas Ondas? Maravilloso. Ver como a xente nova, pois aparte de estar aquí un día como a hoxe, no que xa estades de vacacións, estades aquí traballando aquí para poder que todo o mundo nos poida escoitar en calquera parte do mundo, pero fermoso porque ademais vese como tedes ese espírito, non, de poder levar adiante tanto este proxecto tan inmenso como a lingua, non, que tamén está presente dentro deste proxecto, non? Moitas grazas por concedernos esta entrevista. Moitas gracias a vos e moitas felicidades. Grazas. Estamos aquí con Nacho Pérez, profesor no IES Terra de Turonio. Hola, boas noites. Bueno, que che pareceu este acto visto dende o público?
A verdade é que estivo moi ben. Foi bastante ameno, houve música moi entretida e a xente non falou demasiado, que é o máis importante. Bueno, que che parece que te entreviste eu, unha nena de primeiro que só levou un ano contigo na clase? O que máis me gusta é que me entrevista unha alumna, e unha alumna boa como eres ti. Moitas grazas. Gústame moito. Grazas por atendernos. Ata a próxima. Sempre que queirades. Hola, boas noites, estamos aquí con Paula. Neste caso, tocalle ela ser a entrevistada. Dinos, que pensas ter que estar do outro lado do micro? Que é un pouco complicado cando me fasas preguntas porque te quedas así como que lle vou a responder, pero tens que decir algo, entón é un pouco espontáneo, igual dis algo que non queres. Pero que crees que é máis difícil? Preguntar ou contestar? Non sei, é moi complicado. Eu creo que contestar. Pois dinos agora xa para rematar, cal é o mellor recordo que levas de Ponte nas Ondas? Pois poder probar todas estas cousas que ao fin e ao cabo son unha experiencia porque sempre aprendes e acabas dándote conta de que é moi divertido, inda que ao principio lle teñas medo, pois que ao final te acabas soltando e que resulta moi divertido e aprendes un montón. Moi ben, Paula, gracias, que te vaya moi ben. Estamos con don Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas e profesor de galego no Inisterra de Turonio. Primeiro, felicitarche polo teu premio, polo premio de Ponte nas Ondas. Que é para ti recibir este premio, que Ponte nas Ondas reciba isto? O premio non é meu, o premio é voso, o premio é dos que estades aquí traballando, facendo Ponte nas Ondas. Isto é o premio para todos vós. Eu simplemente son unha cara que recolle hoxe esa medalla que é vosa. Vos estades facendo aquí realidade o que é Ponte nas Ondas, que é isto, é dicir, facer comunicación en galego, facer radio en galego, facer televisión, que é o que estamos facendo aquí. Saudamos a toda a audiencia que nos está vendo. Aquí están os alumnos de Ponte nas Ondas demostrando que é posible unha comunicación feita en galego para todo o mundo. Por que se vos ocorreu iniciar este proxecto? Como comezou todo? Os comezos de Ponte nas Ondas alá no ano 95 foron moi duros. Non existía internet, non podíamos sair por aquí como estamos saindo hoxe, saíamos pola radio, por un radio de cobertura pequeniño. Por tanto, hoxe estamos felices porque hoxe podemos mostrarlle a todo o mundo que desde Galicia podemos chegar ao resto do mundo nunha lingua e nunha cultura da que podemos sentirnos orgullosos. Decía eu antes na intervención, Ponte nas Ondas é unha fórmula única, é dicir, reúne a educación, a radio, as tecnoloxías como isto, e reúne sobre todo a vós, que sodes os protagonistas da experiencia, é dicir, hoxe vos aquí fostes igual de protagonistas que eu, igual ou máis, porque vos traballastes, eu non traballei moito, pero vos traballastes, estades facendo que Ponte nas Ondas sexa iso, unha plataforma onde poder desenvolver as vosas facultades. Paula, ti acabas de descubrir que eres unha entrevistadora maravillosa. Sergio é un técnico fantástico, Laura, Carla, Jessica, son alumnos que estades facendo algo que o faría un profesional. Isto faría un profesional, pero vos non sodes profesionais, pero parecedes. Por tanto, parabéns. O proxecto Ponte nas Ondas que che deu máis disgustos ou máis alegrías? Porque dá de todo, supoño. Deu disgustos, pero, a ver, hoxe estamos aquí celebrando, é dicir, os disgustos non se contan, é dicir, o que se contan é os éxitos, as alegrías que nos dá Ponte nas Ondas, non? Entón, Ponte nas Ondas é un esforzo, é algo que facemos os profes a maiores, pero logo ten unha recompensa, non? Que é vervos a vos aquí felices, e esa é a maxia de Ponte nas Ondas, non? É dicir, poder poñervos a vos aí e dicir, veña, vamos a sair para todo o mundo desde Soutomaior. E igual mañán saímos para todo o mundo desde o Monte Galiñeiro. Podémolo facer, sin problema, vale? Tedes plans de futuros para Ponte nas Ondas? Os planes futuros vaichos contar aquí o meu compañeiro Xerardo, porque ele é outro mestre que
é de Ponte nas Ondas desde hai pois moitos, igual que a min, e el sí que sabe cales van ser os plans de futuro, porque Ponte nas Ondas non para, é dicir, cando ti sexas como nós, esteas nunha escola ou esteas nunha asociación, vaste acordar que un día fixeche unha emisión de radio de Ponte nas Ondas, non? Por tanto, deixote co meu compañeiro... Espera. Última pregunta. Que che parece que che estea a entrevistar unha alumna cando ti eres o meu profesor? Que se sinte? Orgullo, porque a min que me entrevista unha alumna ten máis mérito que se me entrevistase un profesional da televisión galega. Primeiro, porque o estás a facer moi ben. Segundo, porque estás aprendendo algo que no instituto eu non te podo ensinar porque non temos tempo real, pero aquí sí, é dicir, aquí ti podes facer de entrevistadora, podes vivir os nervos do directo, e por tanto, como queredes saber os plans de futuro e a audiencia que nos está vendo quere saber que vai pasar con Ponte nas Ondas no futuro, o meu compañeiro Xerardo Feijóo, que recolleu a medalla comigo, vai a contarvos que vai ser Ponte nas Ondas dentro de moi pouco. Pois xa podes escapar. Don Xerardo Feijóo, tamén de Ponte nas Ondas. Contanos os plans de futuro que nos prometeu que nos ibas a contar, Santi. Bueno, pois temos varios plans, pero podemos resumilos e separalos en dúas categorías. Plans coa escola e plans fora da escola. Coa escola temos dous proxectos preciosos, un para facer nas escolas de educación infantil e outro para facer nas escolas de primaria e de secundaria, igual que hasta ahora, que é levar a radio escolar e implantala. Estamos en contacto coa Consellería de Educación e estamos buscando financiación para que aquelas escolas que non teñen radio escolar podan implantala. E nas escolas de infantil tamén. E por outra parte estamos tratando, que é un proxecto que nos vai levar algún tempo, pero que vamos sacar adiante como todos os que nos pensamos, en facer un grandísimo disco con escolas da lusofonía. Estamos buscando en todos os países de fala galega, de fala portuguesa, escolas que poñan un tema tradicional e con ese tema tradicional de cada unha destas escolas compoñer un grandísimo álbum da música lusófona. Pois ten moi boa pinta. Creedes que no tema da escola, de integrar as radios en todas as escolas, está apoiándose vos o suficiente ou non? Nunca é suficiente, pero bueno, non temos queixa. Temos contactos coa administración, con moito traballo, imos sacando adiante os nosos proxectos, vamos ir para adiante, e prova deso é que vos estades aquí e sodes un produto de Ponte nas Ondas. Bueno, pois moitísimas grazas, encantada. Gracias a vos, solo quero felicitarvos polo excelente traballo que fixestes a lo largo de toda a tarde de hoxe. Todo saliu fantástico, me confirman desde fora que todo se escoitou moi ben e que foron unhas entrevistas e un programa precioso. Felicidades para vos tamén. Gracias a vos. Esperamos que vos gustara esta retransmisión. Gracias.